buenas tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Ya conocemos quién será el candidato para las próximas elecciones en el BNG de Fene. El exregidor y actual portavoz municipal, Juventino Trigo, de nuevo será la cabeza de lista de las próximas elecciones. De esto y de la situación por el que está pasando el municipio hablaremos esta tarde, así que portavoz del BNG, Juventino Trigo, muy buenas tardes y gracias por venir. Muy buena tarde. Como comentaba, de nuevo será el cabeza de lista para las próximas elecciones, con ganas de que llegue ese momento. Bueno, por suposto, unha vez que a Asamblea Local do Bloque Nacionalista Galego en Fene, por unanimidade, que tamén me gusta decirlo, por unanimidade, efectivamente, me escolleu como cabeza de lista para as seguintes eleccións, pois bueno, pois xa desexando que empece a correr o tempo, lóxicamente. Que no queda nada. ¿Cuál va a ser la hoja de ruta para hasta la primavera que viene? Bueno, de entrada ahora o que hai que facer, e o que así comentou tamén a Asamblea, o Consello Local do Bloque Nacionalista Galego en Fene, o que se acorda é agora, a partir de agora, empezar xa a buscar as persoas, a lista que se vai a facer e as persoas que van a concurrir ás eleccións en esta lista, non? Entón, eso, nos damos un plazo breve. A verdade é que, bueno, por sorte e tal e como estuveron movendo esas cousas estes anos, temos xente de sobras, xente que se está ofrecendo incluso para participar na candidatura, co cal pensamos que eso vai ser unha cousa moi breve. A partir de aí, reunións con sociedades para enriquecer, por decirlo de alguma maneira, o que será o noso programa electoral, non? Eso é un pouquiño os pasos que pouco a pouco iremos dando daqui a despois do verán, a final de ano. ¿Qué cree que va a suceder dentro de un año en esas elecciones? Ya sé que me va a decir que aún queda mucho, pero bueno, visto todo lo que ha acontecido en estos últimos tiempos, ¿cree que va a beneficiar o perjudicar al BNG? Bueno, a ver, vamos a ser claros. Como ben dís, falta moito tempo, falta un ano, faltan moitas cousas por facer. Que é o que vai ocurrir co goberno actual de aquí a lá? Aínda que creo que, vamos, non o sabe ninguén. De todos xeitos, si temos que falar, ou teño que falar polo que se aprecia nas rúas ou polo que apreciamos no día a día, bueno, creo que nós, desde logo, vamos a salir reforzados, máis que nada polo traballo que se estuvo facendo, por ese traballo intenso durante 3 anos, e por algo que ninguén pode negar, nin a oposición pode negar, quero decir, bueno, os que estaban na oposición non poden negar, é dicir, en Fene volvimos a darlle ao Concello vida, por decir de alguma maneira. Se retomaron proxectos, é unha cousa que levaban parados moitísimos anos, e iso non se pode negar, é dicir, estamos co tema famoso de recuperar a Ribeira de Barallobre, que levaba 20 anos sin ningún tipo de movimento, por decir de alguma maneira, nada máis que o que se fixera no seu momento do Peirao. Pero do resto, fondomar, depurador, non se tocara. Eso se empezou ahora con este goberno e conseguimos en pouco tempo, en 3 anos, compromisos da Xunta, proxecto, orzamento. Quero dicir, hai cousas que se moveron no Concello. O famoso problema que había das rodas dos neumáticos da Ruber. Bueno, pois aí está, en eses 3 anos se conseguiu que a Xunta fixera retirar eses neumáticos. Están ya retirados completamente. Eses están retirados, e foi o primeiro concello dos 4 depósitos que había, foi o primeiro concello no que se fixo, no que se limpou, donde se recolleu todo eso. Hai algún concello que aínda hoxe non o teñen recollido. Quero dicir, se moveron cousas que estaban paralizadas desde fai anos. Se retomaron, que agora parece que todo o mundo era o que quería, pero había unha demanda dende hai, non sei, polo menos 15 ou 20 anos, de cubrir a pista polideportiva do Colexio de Xinchieres en Perlío. Era o único colexio que non tiña un lugar cuberto. Ese proxecto se fixo ahora en estes 3 anos. Quero dicir, agora todo o mundo chama, é que vamos a facer, é que estamos facendo. Non, pero é que estuveron gobernando e nadie o fixo. E eses proxectos se moveron agora. Hai cousas no río en Perlío, o río Cádabo en Perlío. Todo o mundo protestaba, todo o mundo decía que estaba mal, pero nunca houve un proxecto en firme, nin financiación, nin permisos para facer esas obras. Agora están aí, se poden facer, quero dicir, claro, as cousas non se fan dun día para outro, pero aí están, e iso non pode negar ninguén, non?
ao mesmo tempo que modernizar o Concello e, bueno, e limpar un pouquiño vicios adquiridos nun Concello que levaban moitos anos. E iso tamén é unha cousa importante que se fixo no Concello de Fene. A parte, bueno, podríamos estar aquí falando, pero moitísimas De hecho, cosas. hace unos días Ana Pontón visitaba Fene y lo tenía claro, decía que en las próximas elecciones se dará una respuesta contundente en las urnas en Fene con respecto al BNG. Ella sí que es optimista y ya, aunque falta mucho tiempo, tiene por seguro que va a haber unos buenos resultados. Bueno, pois máis experiencia que eu en eso seguro que ten, teño que decir, lóxicamente. ¿Qué es lo que necesita Fene? Bueno, a ver, Fene o que necesita, desde logo, é un concello, antes de nada, un concello transparente, e un concello que se modernice e que se poña ao servicio dos veciños. De eso le quería preguntar, cuando le hemos podido ver en otras declaraciones que pedía que se había perdido esa transparencia, ¿a qué se refiere exactamente? Sí, bueno, vamos a ver. O estamos apreciando ahora en 2 meses que cambiou o goberno, é dicir, era moi difícil, aparte dos problemas que, como todos os concellos, lóxicamente, tiña Fene, de contratos que se van rematando, contratacións, e que non se fai unha nova, non se sacan novamente, senón que hai prórrogas tácitas que non están dentro do que debía de ser o traballo municipal, pero, bueno, que creo que ocurre en todos os concellos, e pola dificultade que eso transmite. Desde que estuvemos nós no concello, calquer tipo de contratación que se fixo, calquer tipo de traballo que se fixo no Concello, sempre foi publicada para que todo o mundo que este interesado poida acudir. O sea, eso todo se perdera. E todo se facía con contrato, con orzamentos, claramente. Levamos 2 meses e xa sabemos, e xa vemos que se están contratando empresas, se están contratando traballos sin orzamentos previos, sin contrato con esas empresas. O sea, este tipo de cousas son as que non poden ocurrir. E o tema a nivel incluso da forma de contratar esas empresas. É dicir, se estuvo utilizando en algún momento o Concello casi como unha axencia de colocación para os amigos de determinadas persoas en este Concello. Eso non pode ocurrir. Eso non pode ocurrir. De feito, no tempo que estuvemos nós aquí, en estes anos, conseguimos sacar bolsas de emprego con examen para o Concello, para sustitucións dos concellos, algo público, para non ter que estar sempre contratando empresa externa. É dicir, eso que se necesita, que exista transparencia en ese sentido. Lóxicamente, despois, bueno, tamén todo o que ten que ver coas propias informacións do Concello e o que marcan a normativa legal hoxe en día de transparencia, non? Pero ese tipo de traballo, ese tipo de que o Concello sea un Concello aberto, as portas estén abertas, é dicir, as cousas hai nas que facer e hai que decir o que se está facendo. E hai que decirlo. E non hai que ter medo cando lle tes que decir a alguén isto non se pode facer, o esto se pode facer. Volviendo al hilo de lo que necesita Fene, por un lado esa transparencia, ¿qué más necesita? Bueno, en Fene ahora mismo hai moitos problemas, lóxicamente, sobre todo hai un problema básico, como falábamos agora, do personal. O persoal do Concello nos últimos anos, coas restriccións que o Partido Popular, sobre todo o señor Mariano Rajoy, puxo a nivel de contratación para os funcionarios públicos, nos atopamos con que tranquilamente nos últimos 6-7 anos perdeu, a mellor, estou falando, cerca dun 20% da súa plantilla, co cal eso dificulta moitísimo poder facer frente a moitas das demandas que temos dos veciños e veciñas. Eso se necesita. Pero o que se necesita, desde logo, é ter un proxecto de futuro do que queremos no noso municipio. Lóxicamente, necesita un plan de urbanismo que teremos que seguir con el para adiante, pero necesita tamén servicios que a toda hora non se estaban facendo. É dicir, por exemplo, que estamos comentando un colexio que non teña un sitio onde os alumnos poidan, onde os rapaces e rapazas poidan salir a facer gimnasia, educación física, ou sencillamente, cando salen ao recreo, que non teñan onde meterse cando chove,
que aquí, bueno, pues temos que entender, é dicir, todas estas cousas, eso se necesita, por exemplo, espacios públicos. Estamos falando de unha cousa que levamos 3 anos peleando e que a oposición sempre nos puxo pegas, pero, por exemplo, temos un proxecto desde fai 3 anos que se chegou aquí para un área recreativa en San Valentín. Un área recreativa para todo o concello, é dicir, un área recreativa en donde a xente pode ir a pasear, en donde pode... Está o proxecto feito, non se chegou a facer. Hai unha cousa que nosotros queremos facer e sacar para diante, que como é unha senda peonil que falamos, que une o río de Perlío, desde o río Cádabo, desde Perlío a Fene. Hai proxecto, hai solicitude xa de, incluso os propietarios que teñan que ceder, xa se ten falado con eles. Quero dicir, temos que ter un proxecto de futuro do Concello, non solamente, aquí non se trata solamente de que hai que facer, o mantemento de, hoxe vamos a aglomerar aquí ou vamos a tapar estes baches. Hai que ter, creo que hai que ter unha idea de Concello de futuro. Nosotros temos esa idea, e desde logo que estábamos falando antes, para... Dentro de un ano, o que faremos será tamén falar con todos os veciños e veciñas, as sociedades do Concello, para incorporar cales son as súas demandas, non? Hai moitísimas cousas sempre por facer se o estás mirando de cara ao futuro, non somente quedarnos no básico, no do día a día. De hecho, hace poquito realizaban una asamblea local con los vecinos. ¿Qué es lo que le transmitían ante la situación en la que está ahora mismo Fene? Sí, en esa situación un poquinho tamén en esa asamblea o que se falou e o que se demandou por parte dos asistentes era un poquinho información de o motivo. A xente quería saber por que se fixo a moción de censura, a que viña, porque a xente non entendía que o Concello está paralizado. Isto era unha teima da oposición. O Concello está paralizado, e cando lle preguntaban por qué, en que está paralizado, eran incapaces de decir nada. É dicir, o Concello está paralizado, se o Concello ano pasado por primeira vez nos últimos anos conseguiu sacar unha oferta pública de emprego, que non fixeron en 5 ou 6 anos para atrás, e non sei que a fixemos. Quero dicir, o Concello ten actualmente máis obras para executadas e para executar en orzamento prácticamente en eses 3 anos é moitísimo máis, casi me atrevo a decir casi o doble do que o Partido Popular conseguiu en 4 anos. Quero dicir, non había tal, se estaba facendo un RPT no Concello, se estaban a nivel deportivo e cultural, se estaba traballando de unha forma fantástica. De feito, o propio equipo de goberno actual ahora din que, bueno, que está todo programado prácticamente hasta despois do verano, casi hasta final de ano, a ese nivel. Quero dicir, bueno, pues estaba funcionando. Entón, a xente que preguntaba en esa asamblea, houve varios veciños que acudiron, era realmente cales eran os motivos desa moción de censura, non? E entón eu aí fun claro como fun claro cada vez que houve con os medios de comunicación e con... É dicir, somente son intereses persoais. É dicir, e me reafirmo, porque visto en este tempo, é o que estamos vendo. É dicir, son intereses persoais. Había varias persoas que, bueno, vamos a decirlo así, as súas miserias as trasladan á política para aproveitarse deso. E nós consideramos que iso non é. A xente que entra en política ten que entrar con un afán de servicio ao cidadán. Se iso non é así, estamos tendo un problema que, bueno, que día a día estamos vendo, lóxicamente. A nivel do Partido Popular isto xa non ten nome, que si Cifuentes, que si Esperanza Aguirres, que si ora Zaplana, que si ora todos os días temos unha novedade. Entón, bueno, pois iso que parece que se está instaurando como algo normal, en Fene tamén ocurriu. Hai xente que se pensaba que era normal, que por ser concelleiro ou por ser candidato á alcaldía, eu teño que ter un sueldo, eu que teño que ter, que lóxicamente hai que telo, eu non vou a decir nunca que non hai que ter. O que ocorre é que cando chegou o momento de facer un pacto de goberno, nosotros tuvemos uns acordos con 2 grupos, en o seu momento o Partido Socialista e Marea Somos Fene. Entón, nós, en ese mismo momento, se acordou algo, e uns meses despois, pois unha persoa do equipo de Somos Fene quere unha dedicación exclusiva, quere un sueldo para él, que non está pactado, que non está falado. E iso é un chantaxe continuo ao largo das semanas. Bueno, pois algúns dixemos, eso non pode ser.
E eu podría seguir de alcalde sin ningún problema. Se eu transijo todas as peticións que facían no seu momento os que tiñan no goberno, non había ningún problema. De aí podemos decir que sucedió esa ruptura cando estuvo como alcalde. Entre outras cousas, pero ese foi un dos motivos polos que non se aprobaron os orzamentos, polos que non rechazaron os orzamentos. É dicir, que non hai que olvidar que en estes período de 2 anos e 8 meses ou 9 meses se aprobaron os orzamentos e se presentaron outros que eran os mellores orzamentos da historia de FENE, coa inversión máis alta en servicios sociais, coa inversión máis alta en cultura, coa recaudación máis alta do Concello, quero decir, e eses se botaron atrás precisamente por cousas deste estilo. E entón, bueno, e tamén vemos o caso do que hoxe é alcalde, como en un momento determinado, en canto chegaron á alcaldía, o primeiro que fixo foi duplicarse o sueldo que tiña eu como alcalde, duplicarse, en base a que eu estaba a media xornada, bueno, pois agora se está demostrando que dende logo no Concello xa votaba polo menos un 30% máis do tempo que votaban eles, porque eu entraba ali ás 8:30 da mañán e salía ás 3:30 da tarde, cousa que eso non ocorre agora. Pero bueno, se duplicou o sueldo, xa empezamos a pasar dietas e non sei que por todos os movimientos que se fan, é dicir, que tuven que ir a Coruña e veña, cobramos, se nos parece pouco, cobrar 40 e pico mil euros, e ainda por encima, porque un día teño que ir a Coruña, teño que cobrar outros 20 ou 30 euriños, porque me fun alá e teño que cobrar todo, bueno, a ver, temos que empezar a pensar que un político, si ese é o teu traballo, tens que ter un sueldo, que non o vamos a discutir, pero cuidado, despois tampouco eu entendo que se teño que ir 3 veces a Madrid, eso non o vou pagar eu, pero isto de ter que ir a Coruña ou ir a Betanzos ou ir non sei onde, ter que pasar unha dieta por isto, a ver, eu creo que aquí, pero bueno, estas son esas miserias que comento, que foron os motivos e que foi unha semana despois da moción de censura, pleno extraordinario, para aclarar estas cousas e poñer o noso sueldo. E iso está aí, é unha cousa obxectiva completamente. Pero, a segunda parte, o que temos comentado e o que teño comentado, é dicir, en FENE había uns malos hábitos, por decirlo de alguna maneira, a hora de traballar en determinadas cousas. E en unha investigación feita pola Garda Civil, se di que existen uns delitos de apropiación indebida que se estaban investigando. Eso pasa ao xulgado. E en que punto se encuentra exactamente isto? Bueno, o punto é que, por a resolución xudicial, decía que está sobreseído provisionalmente. É dicir, se aparecen máis probas, se volverá sobre o asunto, porque din que non hai probas suficientes, que non está claro, aínda que nós consideramos que eso debía de ser unha función do fiscal, investigalo, porque en todo momento din que hai un delito, existe delito, eso o fiscal é claro, pero é difícil de, bueno, pois o Concello ante ese sobreseimiento provisional recurriu, dixo, queremos que sigan investigando, e aí está. E aí está. Lóxicamente, bueno, pois eu no seu momento se dixo, incluso os días da moción, os días previos, non quero ver que vai ocurrir en este conflito de intereses que habrá entre o Partido Popular e os concelleiros do Partido Popular ou incluso o alcalde cos intereses do Concello, porque aquí pode haber ahora un conflito de intereses e iso, bueno, eu vendo como actúa o Partido Popular en todos os asuntos, me imagino que por aí serán os tiros. Espero equivocarme, pero me dá a sensación de que estas cousas funcionan como funcionan. De momento, eses motivos, os temas persoais e o tema desas corruptelas, bueno, o dos temas persoais xa está. Ahora veremos o outro, vámoslo ver, seguramente nas próximas semanas ou nos próximos meses, veremos en que acaba e veremos que é o que vai a facer en ese momento o goberno local. Se que vai a decirlle ao xulgado queremos seguir investigando ou non. Eso vámoslo ver, porque eso tarde ou temprano, me imagino, non sei, se en semanas ou en meses, pero eso vámoslo ver tamén. Espero equivocarme. Seguiremos atentos con respecto a ese caso, pero quería también hablar de otro partido del Concello, el Partido Socialista. También una asamblea local que realizó el partido exigían la dimisión del portavoz del Partido Socialista en el Concello, en el municipio. ¿Qué es lo que ha sucedido para pedir esa dimisión? Bueno, ese xa é un caso recurrente. A verdade é que, por desgracia, é un caso recurrente. É dicir, xa ao marxen das maniobras políticas que se poidan facer, como asinar a primeira moción de censura, o señor asinou
dentro de ten todo o dereito do mundo, quero decir, o Partido Socialista, varios concelleiros do Partido Socialista asinaron a moción de censura e teñen todo o dereito, por eso, lóxicamente, non vamos pedir dimisión. O que pasa é que cando o seu partido amenaza de expulsión, recúa. Aí sí que vemos hasta onde chegamos despois, non? Pero o que non se pode permitir, e xa levábamos meses con este asunto, é a persecución dos traballadores municipais en función da súa ideoloxía, a afiliación política ou sindical. Eso non se pode permitir, pero non podemos permitir nós, como BNG, pero creo que ningún grupo político pode permitir. E este señor, bueno, pois despois de estar con continuas persecucións, pois chega incluso a pedir públicamente, dar nomes públicamente de si un determinado traballador ou uns determinados traballadores están en un acto ou non están en un acto, en este caso, do Bloque Nacionalista Galego. Vamos a ver, o Partido Socialista e o seu voceiro en particular, bueno, exemplos desos pode dar pouco. E temos que pensar que nosotros eso lo consideramos antidemocrático total. Pedimos ese cese pola persecución e a manía persecutoria contra determinados traballadores. E hai que pensar unha cousa, que ese señor que xa rompeu este goberno, que é un dos artífices de que rompera o goberno municipal no seu momento, xa o seu propio partido, cando gobernaba, o fixo dimitir. É dicir, non é xa unha teima do Bloque Nacionalista Galego, é dicir, xa o propio Partido Socialista no seu momento lle enseñou a porta e dixo fora por un asunto similar, pola persecución a traballadores. E, bueno, críticas aos traballos de determinados traballadores municipales, técnicos municipales, críticas e postas en duda dos traballos realizados, que nos parece algo... é que se non pon un papel o que digo eu, é que non está ben feito. Bueno, perdón, eso cada un terá a súa interpretación, o que non pode ser acusar a unha persona de ser parcial en eses temas, pero que despois que unha persoa non poida acudir a un acto determinado de un grupo ou de outro grupo. Bueno, hombre, hai traballadores do Concello de Fene que son membros da Executiva, que foron membros da Executiva do Partido Socialista e se viron beneficiados en determinados postos do Concello, como se están vendo beneficiados agora. Bueno, aí é a liberdade de cada un en ver como quere facer, pero que non se pode perseguir a un traballador polas súas ideas políticas. E ese é o motivo fundamental. Mientras que tanto Antón Noceda como el secretario provincial de la organización del Partido Socialista, José Manuel Laje, le culpaban a usted de que se hubiera roto ese gobierno de izquierdas. Pois moi ben, pero o que teñen que ver, mira, hai un problema, e é o que lle chaman sempre a hemeroteca, non? A hemeroteca, bueno, si o Partido Socialista colle as declaracións do seu voceiro cando foron expulsados do goberno, e cando explicou o motivo polo que votou en contra dos orzamentos, que foi o motivo que rompeu o goberno, está aí, non o digo eu. Eu invitaría a todo o mundo a ver como ese señor puxo como excusa e que nas bases de execución do orzamento, na páxina 20 non sei cantos, 30 non sei cantos, non lembro agora, en donde pon I, quero que poña I, O. E iso foi o que, según el, públicamente reconocido por el, o que paralizou os orzamentos municipais. Eso non o entendeu ni siquiera o propio Partido Socialista. Entón, agora, non é que a culpa... Mire, eu aquí non me gusta botar culpas. Cada un é responsable dos seus actos. E hai algunha xente que parece que eso é incapaz de reconocerlo. Centrándonos ahora en el presente y en ese futuro, ¿cómo augura este año de gobierno formado por el Partido Popular y Somos Fene? Pois a verdade, esperemos que sea algo mellor do que leva feito hasta estes 2 meses, porque o que existe é unha descoordinación total e absoluta nas áreas de goberno. Total e absoluta. Se pisan entre promoción económica, entre turismo, cultura, é dicir, bueno, pues a veces, lóxicamente, cando hai que repartir entre tantos grupos, ou entre tantos grupos, non, entre tanta xente, bueno,
se hila tan fino que resulta que despois as áreas se pisan, non? Entón estamos vendo que o que organiza un, pois casi está pisando o que organiza outro, e despois estamos vendo o que é escandaloso na área de servicios, como está funcionando actualmente, é dicir, vamos a ver, outro día comentábamos, estábamos vendo que durante 8 días, en 8 días, se cortou a erva no mismo xardín 3 veces. En 8 días. Es decir, aquí hai alguén que está fallando, é dicir, 8 días, 3 veces pasaron as máquinas sobre un xardín para cortar a erva. Entón, bueno, en outro lado se corta a erva e queda a erva durante unha semana polas beiras rúas sin que ninguén pase a recollela. Esos son descoordinacións que eu espero que se solucionen antes, porque senón, bueno, como sigamos así, bueno, estamos en maio, estamos rematando maio, creo, me parece casi increíble que a estas alturas, despois de casi desde maio do ano pasado, que se leva intentando facer unha moción, que se levaba facendo unha moción, que estaba todo arreglado, que en varias declaracións públicas dixeron que xa tiñan os orzamentos, que tiñan todo preparado, bueno, está acabando maio, en maio se iban a presentar os orzamentos xa para levar a pleno, e eu quero ver que desde logo a oposición, eu, o meu grupo como oposición, non temos nin idea, pode ser que non se nos traspasara, pero tamén hai outra cousa, que sepamos ás sociedades, ata agora, non se lles consultaron, e un dos motivos que decía Somos Fene, de que non se consultaban os orzamentos coas sociedades, eu que sepa, a día de hoxe ainda non empezaron, co cal, bueno, pois eso levará o seu tempo tamén. Entón, esperemos que funcione algo mellor que como están funcionando todo agora. Para finalizar ya esta entrevista, también me gustaría preguntarle, en el último boletín editado por el Grupo Municipal declaraba que habían hecho muchísimas cosas, pero que quedaba aún mucho por hacer en este año que queda, como por ejemplo, ¿qué les diría que tienen que hacer en este año? A ver, mira, unha das cousas que falábamos que quedaban por facer, e unhas que estábamos comentando antes, son, por exemplo, o tema de obras. O tema de obras, nosotros deixamos prácticamente, casi estábamos falando de 1 millón de euros en obras, pero non en obra con proxecto, con financiación e con permisos, que hai que iniciar xa. É dicir, en estes 2 meses, somente hoxe ou onte, creo que foi onte, anunciaron que iban a empezar as obras da Rúa Alta en Perlío. Bueno, pois eso, hasta a empresa está axudicada, estaba feita desde finais de marzo ou os primeiros días de abril, cando ainda estábamos gobernando nós. E tardaron 2 meses, xa con todo executado, para iniciar agora a axudicación formal, que a empresa presentara os papeles. Vamos a ver cando empezan, porque eso... Estos son as cousas da moción de censura, unha cousa que tiña que empezar hai 2 meses, empeza hoxe todavía, pero que estamos vendo que o resto das obras, os alcantarillados, os saneamentos en Sillobre e en Magalofes, que están listos, tamén, empresas solamente hai que abrir o sobre de adxudicación empezar, non están, estamos vendo que o río Cádabo non está todavía, o as Chancas non está, o sea, estamos vendo que esas obras que xa tiñan que estar prácticamente se non estuveron xa axudicada a última empresa, debían de estar en ese tramo, hasta ahora non temos constancia deso. Entón, esperemos que todas estas cousas se fagan, esperemos o que estábamos comentando antes, o compromiso outro día no pleno, o compromiso de todos os grupos para a cuberta da pista polideportiva de Perlío, do Colexio de Cintieiras, que se poida ter feito, e eu xa non digo que se teña feita, lóxicamente non se vai facer, e non se vai a ter lista rematada este ano, pero o proxecto está aí, financiación temos, é dicir, todas esas cousas están. Bueno, pois esperemos que non se paralicen, desde logo. Pues eso os deseamos, Juventino Trigo, un placer tenerte esta tarde aquí en Espacio Abierto. Moitas gracias. Muchísimas gracias también a todos ustedes. Ya saben que nos pueden seguir en nuestra página web www.tvferrol.es. También nos podrán encontrar a través del canal a la carta de YouTube o en las propias redes sociales. Que tengan muy buena tarde.